O comercio lucense despregará de novo a alfombra rosa para irse de festa. Será o Vindeiro Benres 28 para celebrar a súa noite aberta na que un centenar de tendas da capital ofrecerán descontos, catering e música. Pero este ano o Movimento Rosa arrincará xa o Vindeiro Luns coa Semana do Comercio. Os clientes que merquen durante estes días terán agasallos asegurados. Van poder participar eh, nun sorteo Eh, que son premios directos. Bueno, pues un pouco do merchandising que temos aquí e a maiores eh, do merchandising temos tamén vales de desconto tamén para as nosas tiendas. Os vales van desde 10 hasta 50 euros. Pero iso non é todo. O xardins da deputación, lugar da presentación da cita, será escenario dunha festa que terá lugar ás 10 na noite do 28. Aquí vai haber música, vai haber un pequeno catering e tamén vai haber un sorteo de dous vales de 200 euros. Para poder acceder, haberá que presentar unha pulsera verde como esta que se pode atopar nas tendas participantes co distintivo rosa. Unha gran oportunidade para descubrir a calidade de da nosa moda local e sentir a proximidade mimo do pequeno comercio. Teo quero felicitar a Asociación de Autónomas, a Marta, a súa presidenta, a súa directiva, por toda esta actividade que veñen desenrolando durante todo o ano tan intensa e tan efectiva. A verdade é que estamos impacientes porque chegue a próxima semana. Eu animo pois a Asociación de Autónomas a continuar facendo todas estas actividades que teñen un gran traballo detrás, pero que serán eh beneficios para o comercio lucense. Un importante pulo para arrancar a tempada dun sector clave na economía e emprego da nosa provincia. Cando falamos de comercio falamos de algo moi importante porque falamos do 16% do produto interior bruto da provincia de Lugo. Nos tamén seguiremos fiéis a esta cita coa moda. O noso alumnado coa xuda de docentes e profesionais poñerán de novo foco nos mellores momentos do evento. A primeira práctica do curso para eles é un apoio incondicional desde hai nove anos a Asociación de Autónomas por parte desta casa, a TIC da Deputación.